El siguiente ponente es Iván Potel Conde, que es técnico de Proameixa Fernández. Estudió ciclo superior de producción acuícola no ICAFA entre los años 2011 a 2013. Durante 2 años, 2014-2016, estuvo como becario en un mini criadero, realizando los trabajos de hatchery e preengorde de semente de ameixa japonesa e babosa. Traballou 7 anos en Scolsi Farm, nunha planta de engorde de Rodaballo, e fai un año que está traballando na empresa Proameixa Fernández de técnico de calidade, controlando os procesos productivos da empresa, calidade de semente nas entradas e control de stock. A ponencia que va a dar é cultivo de moluscos bivalvos en suspendido. Bueno, moitas gracias en primeiro lugar ao foro, en segundo a Miguel por darnos a oportunidade de estar aquí expoñendo un pouco o noso traballo, os nosos procesos. E vou falar un pouco da nosa actividade, que ven sendo o cultivo de moluscos bivalvos, tanto a ameixa como a ostra, en suspendido, que ven sendo na batea. Entón, en primeiro lugar, quería presentar un pouco quen é Proameixa, que é unha empresa que se fundou fai 20 anos xa, por 3 irmáns, cando viron a necesidade que había para sementar a ameixa, os criadeiros non proporcionaban a ameixa con suficiente talla, entón eles viron unha oportunidade, un nicho de mercado, para preengordar esa ameixa antes de sementala. Entonces, durante todos estes anos, a base, sobre todo, de probar e fallar, conseguimos optimizar todo o proceso de preengorde, dende a talla de T1,5, que normalmente é a que ven do criadeiro, entre T1,5 e T3, ata tamaños de sembra que ven sendo entre 9 e 22 milímetros. Dende fai un par de anos, como conseguimos ampliar as nosas bateas, tamén diversificamos un pouco a nosa produción, meténdonos a cultivar a ostra rizada, levando tanto de semente ata a talla comercial, como dende a talla de pegado a talla comercial. A día de hoxe temos 7 bateas en produción de ostra e de ameixa. En ameixa particularmente movemos máis de 200 millóns de unidades. As especies de ameixa que cultivamos son principalmente a ameixa xaponesa. Tamén temos babosa, aínda que en menor medida. E despois temos as concesións para cultivar ameixa rubia e ameixa fina, pero debido a que os criadeiros non a producen, a nós é imposible conseguila. Como comentei, dende hai un par de anos diversificamos a nosa produción e cultivamos a ostra rizada, en preengorde e engorde. Tamén de vez en cando, por necesidades de produción e por clientes que nos la solicitan, podemos realizar o preengorde da ostra plana. Durante todos estes anos tivemos experiencias de engorde con vieiras, volandeiras, zamburiñas, orellas de mar, pero agora mesmo non a producimos. Os artefactos de cultivo que utilizamos para a ameixa e para a ostra son principalmente as xaulas e as linternas. Estas son as xaulas que utilizamos cando a ameixa está entre T1,5 e T3, que son dentro das xaulas, despois verase mellor, hai puchóns, e estas son as linternas que son platos plásticos cunha rede tubular que as recubre para que non escape a semente. Nas linternas vai desde a talla T3 hasta a talla de venda, que normalmente é entre 15 e 22 milímetros. Despois tamén temos a opción de pegar a ostra na corda, que é que cando alcanza entre 2 e 3 centímetros, pegámola en cordas e esperamos hasta que teña o tamaño comercial. Os diferentes tipos de traballos que temos na batea, dende a introducción da semente, o seguinte paso sería o cambio de redes, o tamizado, e aí xa diferenciaríamos para a ostra, cando ten a talla de pegado, pegaríamola na corda e esperaríamos a que tivera a talla comercial, e polo lado da ameixa teríamos os diferentes tamizados, coas súas ventas parciais, cando teñan a talla adecuada, ata a venda final. A introdución de semente na batea. Dependendo do tamaño que teñamos,
de que nos entre do criadeiro, que o criadeiro nos pode proporcionar, temos dous tipos de artefactos para introducila, que ven sendo as xaulas, cos seus diferentes pochóns, no que introducimos unha pequena cantidade de ameixa, e se xa o criadeiro nos proporciona até 3, xa podemos meter nas linternas. Como vedes, é unha cantidade pequeniña de semente, alrededor de 50 gramos, que son 1.500 exemplares entre 3, pero que despois, ao largo dos meses, vai medrar moito e vai ocupar todo o plato. O primeiro traballo que temos despois de introducilo é que na ría de Arousa medra moi ben a semente, pero tamén medra moi ben o que non é semente. Entonces, durante primavera e verán, ao mes e medio aproximadamente, ou incluso 5 semanas, é necesario cambiar as redes porque están cheas de ascidias, de algas que impiden o paso normal da corrente de auga. Entón, o primeiro traballo que temos é cambiar as redes que están tupidas por unhas redes novas que permiten o paso da auga para ter un bo crecemento. O seguinte é o tamizado e os desdobres, que, bueno, despois do primeiro cambio de redes, no seguinte cambio de redes aproveitamos e tamizamos a ameixa para poder separar a portallas e que teña un crecemento máis homoxéneo. Entón, o traballo que facemos é sacar as linternas das redes, pasalas a este bin e do bin a tamizadora automática que temos. Nós tamizamos todo cunha tamizadora en seco. Hai xente que utiliza os tamices en agua, pero nós tamizamos todo en seco. E unha vez que temos a ameixa separada por tallas, introducímolas de volta na batea. Entón, teño aquí un pequeno vídeo. Onde se pode ver un pouco como se tamiza. A diferencia nosa está que podemos chegar a unha talla das 8-20 milímetros, o cual despois ten unha maior... Bueno, nosa tamizadora é sempre a mesma, pero podemos cambiar as parrillas para tamizar dende T1,5 ata 20-22 milímetros. E por último paso no caso da ameixa é o colleitado para vendas, que dependendo de se é para exportación ou para a venta local, usamos un método ou outro. Se é para a venda local, sempre utilizamos capachos, tanto para cofradías como para parquistas individuales. E se é para exportar, normalmente metémolas en caixas de por spam con hielo para manter unha temperatura fresca axeitada. Agora mesmo estamos tamén probando outros métodos, que é metelas en sacos de malla e mandándolas en camións refrigerados para manter unha temperatura constante. No cultivo da ostra, o primeiro paso é sempre igual que a ameixa. Nós temos a ostra en linternas, pero despois, cando alcanza o tamaño de pegado, que son 2-3 centímetros, pasámosla a pegar en cordas. E, bueno, nós utilizamos unha longitude de 5 metros, na que pegamos 150 exemplares por corda. E aí van estar ata que alcancen o tamaño de venta, que nós normalmente son entre 5 pezas e 14 pezas por kilo. E, bueno, depende un pouquiño da época, pero en 8 meses, un ano, xa temos para vender. Os problemas máis recurrentes deste cultivo son os depredadores naturais, como poden ser os cangrexos, as estrelas de mar, peixes como espáridos que poden aproveitar calquera rotura da rede para entrar e depredar sobre as linternas. Temos que estar bastante pendentes porque os cangrexos poden acabar cun plato en poucos días. Entón, temos que estar pendentes para detectar que se entraron ou se temos algún cangrexo dentro. Outro dos problemas son outro tipo de depredadores, que son os roubos. Agora mesmo temos en todas as bateas un sistema de videovigilancia en directo, en tempo real, que, bueno, parece que nos permite vivir un pouquinho máis tranquilos e que non teñamos tantas incidencias deste tipo. E, por último, son as pérdidas por condicións climáticas. Como hoxe, por exemplo, que se temos moito mar, pois podemos perder algunhas linternas que despois sexa complicado de recuperar. Por último, a parte das actividades que realizamos de produción, tamén estamos
tamén intentamos realizar proxectos de investigación máis de desenvolvemento. Nestes últimos anos, concretamente no 2023, en colaboración co Departamento de Microbioloxía da Universidade, realizamos un experimento, un ensayo para a inmunoprotección de moluscos bivalvos, para intentar reducir as mortalidades que estamos tendo nos últimos tempos na semente de ameixa. Temos uns resultados bastante prometedores, pero, queremos seguir investigando para intentar melloralo e perfeccionalo. Moitas gracias a todos pola vosa atención.